Uns 150 pilotos, sumando todas as categorías, daránse cita esta vindeira fin de semana na 35 edición do Rally de Noia. Incluído no calendario galego de rallies, a cita chega cargada de importantes novidades. Unha delas é que a proba será máis curta no seu percorrido total, uns 365 km. Ademais, dende a organización realizaron modificacións dos trazados, co fin de sorprender tanto a pilotos como aos miles de afeccionados que se achegan a presenciar esta proba do motor, unha das máis senlleiras de Galicia. Aumentará tamén o número de concellos polos que discorrerá a proba, ata un total de 6. Súmanse ya Porto do Son, Noia, Outes e Lousame os tramos de Carnota e Mazaricos, este último co trazado máis longo. A priori, entre os favoritos a levarse a vitoria, os pilotos que comandan a clasificación do galego, Víctor Senra, Iago Camaño e Alberto Meira. O éxito da proposta do trazado urbano de exhibición do ano pasado fixo que a escudería Berberecho volvela tamén a incluíla na presente edición.